Conta a lenda que nas fragas do Eume hai unha fonte máxica. A lenda di que se probas a auga desa fonte vanseche cumprir todos os teus desexos. E se nunca a probas, terás unha desgarradora morte e un familiar teu terá moi mala sorte ao longo da súa vida. Decíase que fai moitos anos nas dunas de Corrubedo e Lagoas, Eolo, o deus e garda dos ventos, deulle movimento a esta gran duna móvil. Xa que aquel mesmo día Narciso arrebatoullo as dúas lagoas para poder percibir o seu reflexo naquelas augas. Estas protexían a Eolo das aves que se aproveitaban do seu vento para voar. No alto do Monte Aloia, onde o granizo se cobre de musgo e o vento cheira a terra húmida, habitan as aloias, antigos espíritos da natureza. Dice que naceron xunto aos primeiros árbores e que a súa vida está unida ao latexar do monte. Camiñan entre carballos e piñeiros ao amencer. Escóndense na néboa que baixa polas ladeiras e viven nas fontes onde a auga mana en silencio. O seu canto mestúrase co dos paxaros e o murmurio das follas pode guiar ou perder a quen non respecta ao bosque. Protexen os animais, as pedras, as raíces e castigan a quen dana a terra. Por iso, o Aloia non é só un monte, é un lugar vivo vixiado polas aloias. É unha zona montañosa en Ourense. Foi declarado Parque Natural o 5 de xuño de 1997. A mellor sensación é a do silencio e contacto coa natureza, xa que non hai poboación humana. O clima, ao estar no interior, non ten un clima oceánico senón continental, polo que chove moito. Deso encárgase o nubeiro, que é un home vello e feo que controla as precipitacións. No Parque Natural da Baixa Lime, Xurés, entre penedos quentes e ríos claros, vivía a serpe do Xurés, unha gardia antiga que ninguén vía, pero todo respetaba. Un día, un rapaz chamado Anxo perdeu o camiño entre os carballos. Cando empezou a asustarse, unha sombra longa e brillante moveuse entre as ervas. Era a serpe. Non temas, dixo con a voz suave como a auga. O Xurés coida de que no coida. Acompañouno ata un sendeiro seguro e desapareceu entre o fume das augas termais. Desde entón, Anxo sempre contou que no Xurés a natureza fala, se as coitas. No silencio do Parque Natural da Enciña da Lastra, algo se movía entre as árbores. Dicían que era amiga da enciña, sempre viaxante, sempre agochada. Unha noite, unha néboa espesa cubriu os sendeiros e o vento deixou de soprar. Un rapaz que paseaba escoitou un murmurio que non pertencía a ningún animal. As follas abriron paso a unha figura alta, envolta en luz verde. Non falou, só sinalou o camiño polo que debía fuxir. Dende aquela, os rapazes aseguran que a meiga segue aí, e que non sempre guía para salvar.